Pois rematados os debates desta comisión, damos paso xa para rematar as votacións. Comezamos pola 2.1 da orde do día, proposición non de lei do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, proposición non de lei de iniciativa popular para a mellora nos centros educativos con medidas anuais en espazos lectivos. Como non quedaba claro a parte propositiva para votar, vou a facer por recomendación da letrada lectura do que imos a votar agora mesmo. O Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a 1. Modificación da orde de calendario escolar, incluir no artigo 17 que fala das memorias dos departamentos a obrigatoriedade de incluir un apartado no que se detalla a consulta por medio dos titores ao alumnado dos distintos cursos. Esta consulta servirá para solicitar información sobre a súa percepción de aspectos perigosos ou posiblemente dañinos. Esta sesión de titoría, que se realizará ao final do curso, pode necesitar formación previa ao alumnado ou técnicas adaptadas ás distintas idades para facilitar a participación de alumnado de todas as etapas. E 2. Recompilación da información dese apartado de tratamento da mesma no Consello Escolar de fin de curso. En dito Consello Escolar haberá un punto denominado Medidas anuais espazos lectivos, durante o que se exporá a información recollida nas memorias, sen prexuicio de que calquera representante con voz no Consello poida chegar a súa percepción ao respecto. Analizaránse e valorarán, propoñendo, se o caso, medidas correctivas adecuadas. Constarán na acta os aspectos tratados e as modificacións previstas. Quedando claro cal é o obxecto da votación, damos comezo á mesma. Votos a favor. 3 votos a favor. Votos en contra. 9 votos en contra. Abstencións. 5 abstencións. Polo tanto, queda rexeitada a proposta. Continuamos.